10 empresas optan á licitación do proxecto de mellora, reurbanización e humanización da estrada C311, nun tramo de aproximadamente uns 400 metros, entre a gasolineira e a capela de San Bernardo. A obra, que será financiada pola Consellería de Infraestructuras, conta cun orzamento duns 270.000 euros e un prazo de execución de 4 meses. As principais actuacións programadas incluirán o estreitamento dos carrís de circulación do tráfico rodado, ampliando as beirarrúas e executándoas nos treitos onde non as hai. Trátase de gañar espazo para as persoas, para facilitar os desplazamentos dos veciños e garantir así un tránsito peonil cómodo e seguro. Vai a supoñer a ampliación das beirarrúas, unha mellora estética significativa, tamén ca incorporación de mobiliario urbano, bancos, papeleiras, árbores nesa travesía, e ao mesmo tempo vai a facer posible pois unha reducción e regulación do tránsito rodado, establecendo unha limitación da velocidade, establecendo tamén os resaltos para que esa zona de entrada á vila xa con unha configuración máis humanizada e máis urbana, e os vehículos pois teñan que entrar a unha velocidade moderada e sobre todo dándolle unha prevalencia maior ao peatón con respecto aos vehículos da que ten na actualidade. Para o alcalde Santiago Freire, a actuación virá a dar resposta a unha importante demanda da veciñanza desa zona, xa que suporá unha reordenación e unha configuración máis urbana e humanizada para o barrio de San Bernardo, unha das entradas á vila. Os traballos prevén iniciarse xa no primeiro trimestre de 2019, para telos rematados antes do verán.